Condena do asasinato machista de Baiona, Mulleres en Acción concentrouse na Alameda Ribeirense para amosar a súa repulsa ante un novo acto de violencia de xénero. A Alameda de Ribeira foi o punto escollido por Mulleres en Acción para concentrarse e amosar o seu rexeitamento ao crime machista de Baiona. O pasado venres día 8, Estela Blat foi asesinada presuntamente pola súa parella, detido hoxe como presunto autor da súa morte. Mulleres en Acción engadiron o seu nome na columna das vidas fendidas. Desta vez en protesta polo asasinato de Estela Bach en Baiona, unha muller de 36 anos que tiña denunciada a súa exparella, estaba considerada como de risco medio e tiña unha orde de afastamento. Estaba no sistema Bioxen e, sin embargo, fallaron todos os protocolos e Estela, desgraciadamente, foi asasinada. A cuarta vida dunha muller que arrebatan en Galicia no que vai de ano obra unha vez máis da violencia machista. Non nos esquecemos de Andrea Iturri, que foi asasinada no mes de marzo en Palmeira. En memoria de todas as mulleres asasinadas e para visibilizar este gravísimo problema da violencia machista, estamos hoxe de novo aquí. Unha cifra que en España supera as 40 mulleres asasinadas empregando esta violencia cara a muller. É un problema que está moi enquistado na sociedade, por máis que, estamos facendo, loitando, intentando visibilizar, concienciar a sociedade. Parece que cada vez se fala máis de toda esa violencia. As mulleres teñen menos medo a falar, aínda que sexa de forma anónima moitas veces, porque sempre decimos que hai que denunciar, pero ás veces a denuncia sirve para revictimizar a víctima. Teñen que pasar por situacións moi duras que non sempre están en condicións de asumir. Que reclama medios e formación. Nas escolas, educación, pero despois formación de todas as persoas que atenden a estas mulleres, que centros de atención que están contemplados na lei e tiñan que estar xa creados en Galicia, ainda non están, deberían estar creados antes do 31 de decembro deste ano, que sobre todo as persoas que atenden a estas mulleres, abogados, abogadas, xustiza, corpos e forzas de seguridade do Estado que teñan formación en violencia de xénero. O vindeiro 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, Mulleres en Acción realizará un acto en memoria de todas as mulleres vítimas da violencia machista.